decir, en nombre do Goberno, e entendo que de toda a corporación, agradecer públicamente o traballo realizado por José Castro Blanco na súa labor de concelleiro, que independentemente, como é evidente, das diferencias políticas e ideolóxicas que podemos ter, sempre ha de agradecer que un veciño do Grove se interese por, a través da política, intentar mellorar en todo caso a situación, a convivencia e a calidade de vida dos seus convecinos. Valga, en todo caso, esta declaración para agradecer a José Castro Blanco a súa labor feita públicamente e dicirle que, en todo caso, aquí deixamos compañeiros pouco máis. Termine a palabra, señor Pérez. Sí, gracias. Y antes que nada, por disculpar a presencia de algunos compañeros de José Castro, que van en distintas circunstancias, no caso de Diana Otero e de Esteban Rodríguez, por atoparse de viaxe, e José Castro, que quería estar aquí para poder despedirse, pero bueno, está se repondo de un accidente que tuvo estos días. E decir que fai precisamente uns poucos días que este compañeiro, José Castro Blanco, entregou no registro deste Concello a súa renuncia ao cargo de concelleiro para o que foi elexido por nas últimas municipais, nas do 2007. O fixo por motivos persoais e profesionais, fundamentalmente, que impiden nestes momentos atender as obrigas propias dun cargo como este, coa dedicación que tal responsabilidade comporta. Na súa etapa de concelleiro no anterior mandato, unha intensa dedicación e traballo que dificilmente podremos agradecer, foi responsable da área do rural, preocupándose de que os servicios básicos, auga, e alcantarillado, fundamentalmente, chegaran a todos os corrunchos da parroquia de San Vicente, así como o arranxo e apertura de pistas entre distintos lugares da parroquia e a transformación da estrada que une San Vicente e Grove polo interior e que felizmente rematará moi pronto. Pero non só as infraestructuras fixaron a súa atención durante a súa responsabilidade, xa que temas como dotar a parroquia de instalacións adecuadas para uso veciñal no apartado social tamén foi prioritario para él, e así acondicionáronse totalmente as sedes veciñais de Baladas e San Vicente, dotándoas incluso de biblioteca e aula de informática. Nos dous lugares instaláronse tamén nestes mesmos ámbitos parques infantís, e o campo de festa de San Vicente foi totalmente remozado. Traballou intensamente no que é a súa paixón, o deporte, e por elo se volcou na reforma integral do campo de fútbol de Lampáns, para o cal, unha vez terminada a súa responsabilidade, deixou solventado os permisos necesarios, proxecto e orzamento aprobado para investir no lugar un total de 800.000 euros que transformaran e deran o lugar as instalacións deportivas que a parroquia necesita. Nos últimos anos responsabilizouse de área de vías e obras cando Grove sufreu a máis grande transformación urbana que recordamos nas súas rúas, prestando atención á renovación dos servicios en distintos barrios do Concello. Foron anos de intensa dedicación que compaxinou o traballo na dirección do partido. Conseguiu, con o seu exemplo e discreta maneira de actuar, que outros se animaran a colaborar con nós e se gañara o respeto e cariño de todos. E por elo que queremos que, con motivo da súa despedida nesta faceta de concelleiro, facerlle chegar a nosa admiración e respeto. A continuación a tratar o punto número 5, moción do PP para a adopción de medidas de aforro e austeridade no gasto público das corporacións locais. Galicia padece unha situación de crise económica caracterizada por unha caída moi rápida do crecemento económico. Así mesmo, a calidade de vida de moitas familias galegas empeorou considerablemente nos últimos anos, debido á suba case continua desde finais do 2005 dos tipos de intereses das hipotecas, a suba dos alimentos de primeira necesidade e de outros produtos básicos como a electricidade ou o petróleo.
Ante esta situación de crise económica, as entidades locais, como a administración máis cercana ao cidadán, non poden recortar os gastos sociais, pero sí poden aplicar medidas de aforro e austeridade nas partidas orzamentarias relativas aos soldos e dietas dos cargos públicos, aos gastos correntes. Na elaboración do proxecto de orzamentos para o exercicio de 2009 cumpleranse os seguintes criterios. Primeiro, conxelación de todos os soldos dos cargos públicos, alcaldes, concelleiros e asesores. As administracións debemos de tomar medidas, o Partido Popular en todas elas aportará unha serie delas e aquí presentamos a primeira delas. Muchas gracias por momento. Pero curiosamente é o Partido Popular o que trae esta moción aquí, cando facendo unha revisión mental dos concellos do noso entorno, home, creo que hai moito que rascar na casa tamén, porque todos podemos coincidir, e iso é unha realidade, porque estamos en documentos públicos, que no Concello do Grove todos estes puntos económicos que estamos a trasladar, desde axudas, subvencións, dietas e salarios, creo que somos os que máis por debaixo estamos. Un exemplo, falemos da alcaldesa de Sanxenxo, o seu salario e os salarios que teñen os concelleiros liberados. Non me acordo ahora de que partido son, pero creo que, se non me equivoco, son do Partido Popular. E non quero falar da Diputación e do total de asesores que ten a Diputación, o salario do presidente do Partido Popular en Pontevedra, a súa vez parece ser que tamén presidente da Diputación, ou como teñen outros cargos asesores ou figuras que se crean para dar cabida a prehistóricos políticos e de repente nombrar os xerentes de parque de bombeiros con un salario, por certo, superior a calqueira dos que temos aquí, calqueira de nós. Entonces, é moi fácil botar balóns fora, pero creo que primeiro hai que mirar na casa. En Alternativa Meca si imos apoiar esta moción. Si imos apoiar esta moción porque entendemos que todas as medidas que se adoten para aunar esforzos e aforrar e reducir o gasto son boas. Non estaríamos, por exemplo, a favor, como estuvemos no seu momento, pois dese xeito de vostedes de entender a crisis ou a desaceleración económica ou ese mellor escenario dos veciños do Grove que tuvo unha traducción subida de tasas e subida de impostos. Para empezar. Afortunada a súa intervención, señor Cartolero. Rayando o maleducado. Me sorprende para vostede que creo que ten escuela. Pero un burro non é un cabalo. Creo que, ante todo, debe vostede mostrar educación hacia, neste caso, os dirigentes políticos. Me doe que utilice adjetivos como prehistóricos, descalificativos, edito con esa sarna que empeza a caracterizalo. Xa non é a primeira vez que yo digo, sino que en reiteradas ocasións lle teño recriminado o tono co que se dirixe a este grupo de oposición. Incluso lle teño dito que se vostede utilizara ese mismo tono cos seus compañeiros, mellor lle iría ao goberno. Esa mandura tamén debería utilizala na dirección do seu equipo de goberno. Non pasaríamos por espectáculos bochornosos como o que pasamos no fin de semana pasado co feito do Consello de Turismo, coas tentolas de ouro. Señor Meis, eu aquí non veño a dar clases, vostedes sigue xa vemos, porque na historia recente das súas intervencións nos plenos ven aquí de erudito e de filósofo, de diferentes personaxes que entendo que ocultar o que realmente é vostede. Quero que quede ben claro, o seu salario que non lle toque. Para o ano que ven, subimos. Que non somos que miramos polo gasto. O Partido Popular non gastaba en dúas dedicacións exclusivas. Termino. Vostedes quixeran iso. De todos os xeitos, recorden unha cousa, e por si non se leen os orzamentos, que me parece que non. O salario que ten este alcalde é exactamente o mesmo que tiña o anterior alcalde, que me parece. A aprobación definitiva dos orzamentos para o ano 2008 e a resolución de reclamacións presentadas. Hoxe reafirmámonos aínda máis naquel rexeitamento, porque seguimos a entender que a composición deste orzamento non se asusta á normativa que o regula. Vamos a votar o punto número 7, se non me equivoco, de aprobación definitiva dos orzamentos por ano 2008 e resolución das reclamacións presentadas. Votos a favor, votos en contra, abstencións.
Moi ben, pois se máis puntos que tratar, levántase a sesión. Moitas gracias.